Este venres inaugurarase o novo evento de moda e tendencias Boiro Cool Market. Ainda que o evento vai abrir ás 5 da tarde, non será ata sete media cando o alcalde e o presidente da Asociación Boirenses de Presario realicen a tradicional visita e atendan a todos os medios no propio recinto.